Non, non, non a manipulación. Non, non, non a manipulación. O clima laboral é complicado, entre outras cousas, porque non se dirixen a ti directamente. Ti non sabes moitas veces o que tens que facer. Ti mandanche facer a noticia, podela facer ao seu gusto ou non. Se non a faz ao teu gusto, habitualmente non che volven dar esa noticia. A ver, a quen lle podo asignar estas noticias e lle podo dicir ademais, mira, mete esta declaración e non esa outra, ou mete esta imaxe e non a outra, ou non digas o IPC de Galicia ou mete o final así disimuladamente. Eso é o que está pasando aquí, con todas as noticias. Por eso eu fago o que chamamos ancianas patinadoras, noticias sobre ancianas patinadoras. A nosa dignidade, a vosa represión. Cando falamos de abusos laborais, estamos a falar de un conxunto de condutas empresariais que teñen que ver coa marxinación laboral, que ten que ver coa negación sistemática de dereitos das traballadoras e traballadores. Os acontecementos últimos son o traslado de compañeiros e compañeiras de un medio a outro como medida de castigo por la denuncia que estamos a facer moitos traballadores e traballadoras en contra da manipulación informativa. Digamos que esta é a pinga que reborda o vaso desta movilización. Eu fui un dos trasladados de forma forzosa da radio á televisión. A miña formación está vinculada á radio. Pásanme o Galicia Noticias. Creo que desde o punto de vista empresarial ou desde o punto de vista de optimizar os recursos da empresa, deberían aproveitar a miña formación para poder ofrecer información sobre eses temas dos que eu sei e non mandarme a un programa onde estou absolutamente perdido, non sei editar, non sei montar, non sei nada de linguaxe televisiva. Por exemplo, eu son experta, sobre todo non en todo o internacional, pero sí en certas partes do mundo, non? Digo tamén polo respeto que me teñen os compañeiros. Aquí, ni unha sola vez se me asignou as noticias de Ucrania, ni unha soa vez. O outro día, cando foi o primeiro aniversario da guerra, eu estaba refacendo unha noticia sobre a festa da Arribada. Quero dicir, eu sinto-me humillada, persoal e profesionalmente. Non lle pasa a todo o mundo, pero é un tema que lle pasa a moita xente. Quero dicir, na redacción da Radio Galega hai un premio nacional de periodismo cultural que está facendo cousas menores. Escolta, a tele está en loita. Feijóo. Acaban, non sei iso, acaban che mirando a moral porque ti ves que fas o teu traballo o mellor que podes, con toda a ansia, con toda a formación, con toda a bagaxe que podes. Pasas ou ben a un segundo plano, ou a non darche traballo, ou a darche outros temas menores, ou temas pros que moitas veces non estás formado. As baixas por problemas psiquiátricos ou mentais, non? Que hai nesta empresa non son normais. Eu mesma estive varias veces de baixa por ansiedade, por non poder soportar o que está pasando aquí. E como a min, un montón de xente, non creades que son 3 ou 4, un montón de xente. Simplemente están acabando comigo, igual que comigo con moitísima xente. E eu exixo dignidade persoal e profesional, pero sobre todo persoal, non quero que me sigan pisoteando, me sigan humillando. Esta é unha primeira xornada de folga decidida pola Asamblea de Traballadoras e Traballadores e hai acordadas outras xornadas de folga dentro de 2 semanas, polo mesmo motivo que teremos que convocar e teremos que seguir dándolle resposta para rematar efectivamente con este clima de abusos laborais por parte dunha dirección que é ilegal, que é autoritaria e que é despótica. Nos seguiremos movilizándonos hasta conseguir que a CRTVG sexa un medio ao servizo de todas e todos os galegos, de todo o pobo galego.